Gracias, señor director general. Pasamos agora ao turno de réplica por parte do señor Sánchez. Sí, que teñen vostedes moi pouca vergonza. Seguiremos facendo un seguimento exhaustivo. O que vostedes fixeron ata agora é un seguimento exhaustivo, non? O sea, permitir que unha instalación que costou 18 millóns de euros, que a Xunta aportou 15 millóns de euros, que se cobraron 800.000 euros aos veciños e veciñas de Ferrol e que bota a merda directamente ao mar, eso é facer un seguimento exhaustivo. E que vostedes non teñen nin o mínimo de vergonha. Todos eses pasos que lle dicen, da Confederación Hidrográfica, a partir de aí, a Augas de Galicia, o Concello e a Mafesa fixo ao Partido Popular. E o Partido Popular aprobou en setembro de 2014 unha tasa aos veciños para cobrarlle de algo que vostede agora aquí recoñeceu que non se fai. Vostede veu aquí di, se realiza unha parte importante da depuración. Unha parte importante. Non lle vou a discutir o concreto do que é unha parte importante, pero non se depura. E vostede aquí recoñece que non se depura e que se lle está cobrando a xente de Ferrol por algo que non se facía. E tuvo que vir un goberno novo para destapar este escándalo. Vostedes, o Partido Popular, fixeron todo isto. Recepcionaron. Vostede, claro, que se recepciona en 2010 por Confederación Hidrográfica. Pero a vostede, cando lle fan unha encomenda de xestión, se vostede estuvera preocupado polo interés xeral, debería dixiar de que as instalacións están ben para poder dar un bon servicio. Porque será vostede o responsable de que se dé un bon servicio. E como que vostede bota a pelota ao Concello de Ferrol? Vostedes tamén teñen nos convenios asinados, teñen responsabilidades de vixiar e de que se preste, como vostede acaba de decir, un servicio de forma eficaz. É isto a prestación dun servicio de forma eficaz? Se unha chapuza, en Xaneiro se pon un grupo electróxeno, se depura de 8 a 3. Por que, señor Mosquera? Por que se depura de 8 a 3? Como é posible que os metros cúbicos que se, en teoría, se deberían de depurar, teñan un só traballador que este de 8 a 3? Pero vostede coñece a carga de empregados que debería de ter unha instalación para que funcione correctamente. O sea, péchase a porta ás 3 e aí a caño libre se verte. Pero que me está dicindo? Que me está dicindo que a responsabilidade agora da posta en marcha da depuradora? A posta en marcha xa estaba feita. O que terá que facer este concello é remendar o que vostedes fixeron mal. Como que non estaba posta en marcha? Ou é como que o Partido Popular lle cobra aos veciños e veciñas unha tasa por un servicio que non se está prestando? Pero vostede que lle quere? Tomar o pelo a xente, o que? Isto é un escándalo. Dígame vostede se está depurando correctamente a auga de Edar. E punto. E se non se está depurando, o que se teñen que depurar son as responsabilidades de todos os seus compañeros que fixeron previamente toda esta auténtica chapuza, eso sí, a costa dos veciños e das veciñas.